Teño unhas notas bonitísimas para falar de criterio afectivo. Busqueino en Google porque eu tiven esta cousa de, pensei eu, o que pasa na sociedade líquida e con todo isto que vou explicar, non? É que a xente non ten criterio afectivo. E pensei eu, alguén tivo que falar de criterio afectivo. Busquei no Google e non, preguntei a ChatGPT e di que non se usou daquela. Hai algo do que quero falar que tamén o vou dicir como criterio afectivo, acuño eu esta denominación, eu, señora Random de Carballo, Eva Patiño, a día de hoxe vou falar de criterio afectivo, que é algo do que nadie falou. Está claro, a ver, xa o di a palabra, non? Criterio afectivo é o que é. Como cheguei eu aquí, non? O meu pensamento é, non? A xente, por exemplo, fala de ser exixente nos vínculos, non? E fálase xa a certa idade, non, é que eu volvínme moi exixente. E eu empecei a pensar, non? En persoas que usan esta cousa de que son moi exixentes, non? É que xa non me val calquera. E deime conta que é xusto o contrario, en realidade. E valles calquera, porque non teñen criterio afectivo. E soa moi maduro dicir que son exixente, soa ben. Mais se ti lle preguntas a estas persoas que buscan, non van sabelo. Estas persoas, cando falan de ser exixente, están xustificando a súa evasión, non? Esta sociedade que nos anima a evadirnos. Daquela, se ti lle dixeses, por exemplo, que buscas, a xente falaríache de fluir, algo que non complique. Fluir é unha forma de evadirte nun vínculo, non? De non concretar nada. Falaríanche de liberdade. Liberdade para poder evitar, para poder evadirse, para poder evitar todo. E falaríanche seguramente de respecto. E cando te vincules con eles, o que queren, cando che din que os respectes, é que cales ante a súa evitación, ante a súa evasión. Ese tipo de ser exixentes do que falan na superficie, é esa evasión relacional, é a irresponsabilidade afectiva. Evadirme de todo o que vou facendo nos meus vínculos, o que vou, as formas nas que interactúo contigo, pois non responsabilizarme delas. E iso non é fluir, porque a evitación require de estrategia. Iso non é liberdade, porque a liberdade é unha elección e require decidir e dunha forma responsable, para ben e para mal. E non merece ningún respecto, porque quen se evade de ti e do que fai contigo, das decisións que toma que che afectan, non te está respectando. Logo non pode pedir respeto. E aquí, desto, vou facer un vídeo falando da ferida existencial, que tamén o acuño eu, porque cando busquei en Google só dei cunha páxina que falaba de karma e vidas pasadas, ou sexa, unha cousa que non, pero deixo aí para falar diso porque me está costando un pouco fiar, non, o discurso. Pero a ferida existencial sería a que che causan cando evaden conversas, cando falta honestidade, todas esas micro deslealdades que calquer tipo de evasión de ti e de evitación, non? De atenderte, de responsabilizarse afectivamente de ti, é unha forma de deslealdade. Vale? E eu pensei,
que precisamos para ter criterio afectivo. Ademais, xa me gusta chamarlle así unha, porque non lle chamo nadie, así é meu, e outra para non dicir eu son moi exixente e que soe a ese titular superficial que dá o, non sei, seguramente o 100% da xente, porque moi pouca xente, salvo que sexa unha brincadeira, vai dicir, non, a mí valme calquera. Para ter criterio afectivo necesitamos autocoñecemento. Coñecernos nós. É un punto de madurez emocional. Saber o que nos provoca, o que o outro fai ou o que nós facemos tamén, non? Nas interaccións. É precisa memoria emocional. Precisas da memoria emocional desde ese autocoñecemento e madurez emocional, ser quen de abrirte á túa memoria emocional para non só coñecerte hoxe, senón coñecerte a través da túa historia afectiva. Isto que eu falo de honrar a túa existencia, sempre ese repaso a túa existencia, a túa historia. Daquela precisaríamos isto. E dentro desa memoria emocional necesitamos integrar as vivencias afectivas. Facer loitos. Que disto tamén podía falar nun vídeo, e quero falar, pero tamén me costa moito fialo, na cultura da sustitución de todo, non se fan loitos afectivos polas perdas. É dicir, ese momento no que eu sei que algo se perdiu e consigo integralo, e trascender, aprender. Isto é totalmente necesario para ter criterio afectivo. E daquela eu, pensando, cheguei a unha cousa que tamén me gustou moito, é esta idea de que hai un ruído afectivo. O ruído afectivo que está dentro das persoas son esas mensaxes contradictorias e superficiais, é que eu son exixente, é que si pero non, eu quero, pero é que sempre teño mala sorte, é que non me foi ben, todo esa evasión que é o que digo eu, que require estrategia, esa estrategia é un ruído afectivo. Daquela, son como xordos afectivos, porque non poden escoitar, escribino así para poñelo un pouco poético, a doce melodía do afecto real, do afecto auténtico. Porque é unha melodía máis suave, máis sosegada, máis agradable. É unha melodía, a do afecto auténtico, que sí que che permite escoitar a sociedade e incluso escoitarte ti. Mas se ti vives nese ruído afectivo, que eres ti, con todas esas mensaxes contradictorias dentro de ti, con toda esa evasión, e atendendo só aqueles outros que fan ruído, vale? Que se equiparan contigo, aquí, efectivamente, ti non tes a capacidade de escoitar iso, é o afecto real, é sosegado, logo é unha melodía suave. Non che atrona a cabeza. Por iso eu digo moitas veces, cando se fala de amor, nese sentido que normalmente o entendemos, que o amor é sosegado, que o amor non, todas esas subes baixas, todas esas emocións tan grandes que sintes, non, nos vínculos, eso é ruído. O afecto auténtico e xenuíno é aí. Por iso, o amor auténtico non te persigue, non te retén, non che resta liberdade, non che fai este gaslighting, non tenta confundirte. O amor real é
ese espazo seguro que se fala en psicoloxía, non? Onde ti és libre, onde a ti non se che xulga, nin sequera no erro, onde se che ve como ser humano, és valorado e aceptado, querido e respectado, tamén cas túas imperfeccións. Mais hai que apagar o ruído afectivo para poder escoitar iso. E aí hai paz. Aí hai vínculos, porque podemos falar de parella, pero tamén nas amizades, non? Vínculos que te queren, que te acollen, que non compiten contigo, que non están loitando por ganar, por ser mellores, que non te queren un paso por trás, quérente de par. É iso. E temos que traballar no criterio, en ter criterio afectivo, para que entre o ruído non se nos estean perdendo aqueles vínculos que si pagan a pena. E é aí que ti creas ese ecosistema afectivo do que falo sempre, onde hai esa música ambiental que semella moito á felicidade. Sí. Non está libre de conflictos, non está libre de enfados, non está libre de... Pero... porque a felicidade tampouco está libre dos seus momentos malos. Esa música ambiental do afecto verdadeiro é a banda sonora da felicidade, da plenitude, logo, da plenitude, con todo o que iso implica, bo e malo, pero sempre con paz interior. Que bonito. É bonito. Criterio afectivo. É bonito.